Neste 10 de outubro, día do aniversario conmemorativo da saúde mental, estamos aquí na ACIS apoiando esta xornada conmemorativa e, basicamente insistir na importancia que ten, en calquera caso, a saúde mental e, en particular, nestes momentos da pandemia. Acabamos de trasladar a todos os asistentes a importancia do día pola nosa banda, por suposto, e tamén unha cuestión importante que a posta en marcha do Plan Galego de Saúde Mental, que basicamente, de xeito resumido, consta de 5 liñas estratégicas e que, para poder dotar esas liñas estratégicas e poñelas en marcha, está dotado de 83 millóns de euros e prevé a incorporación de 241 profesionales no ámbito da saúde mental. Creo que é unha aposta importante e decidida que vamos a lemar, ademais, ao Parlamento nos vindeiros días. Hoxe facemos a petición para comparecer e explicarlo por miúdo e tamén para recibir esas chegas que os grupos parlamentarios seguramente terán a ben trasladarnos. Repito, é un día importantísimo e que creemos que con esta medida, con este plan que se aprobou o pasado 25 de xuño, complementamos e poñemos en valor máis se cabe a importancia da saúde mental e, sobre todo, neste contexto da COVID-19. Moitas gracias.